Conta atrás para a Festa do Tinto do Salnés e a exaltación das variedades autóctonas en Ribadumia. É a festa máis importante que se celebra no Concello de Ribadumia, son 53 edicións. O Tinto celebrarase do 4 ao 7 de xuño na parte festiva Leti da Taberna como pregoeira e actuacións musicais destacadas cos festicultores, a mecánica, Antonio Barros coa agrupación musical de Ribadumia e grandes orquestras como Olympus, América de Vigo, Capitol ou Panorama. Ingredientes que complementan a exaltación dos viños e que supoñen un gran reclamo para os visitantes. É un evento que expón o Concello de Ribadumia máis alá do que pode ser a comarca e máis alá incluso da provincia, non? E cada día son máis visitantes de fora os que nos acompañen e os que falan máis pois de Ribadumia, os que falan máis de Barrantes. E coa vista posta nos días grandes, o 8 e 9 recolleranse xa os viños que irán ás precatas do concurso, que o ano pasado se presentaron máis dun 100. Deles, 12 irán á cata final, dos que sairán os 6 premiados. Logo, pois, haberá as catas finales e, pois, como sempre, o sábado 6 de xuño este ano, pois na comida de confraternidade será pois un momento da cata final antes no palco e na comida da cata final e os premiados das diferentes categorías. Para o xantar agárdanse uns 900 comensais, todo un reto organizativo pro Concello xunto co resto dos actos masivos que se agardan durante a festa. Por iso, estás a traballar nun novo plan de seguridade. Cada ano tratamos de esforzarnos máis para que a seguridade sea un punto sempre de mellora e tamén vai haber esa instalación do punto violeta. A Festa do Tinto, como sempre, conta co apoio da Deputación e da Xunta. A Festa do Viño Tinto non é unha festa de como dicía o alcalde nin de Ribadumia nin do Salnés, non. 53 anos son, é a verdade, unha festa que está totalmente consolidada en Galicia, ven xente de todos os lados a este gran evento. Un escaparate, eu creo que a nivel provincial seguro, pero estou seguro que a nivel nacional, no que, bueno, nese escaparate pois se pode observar, non? Todo o bo que ten Ribadumia e todo o bo que ten a comarca do Salnés, non? Ambas administracións, ao igual que o alcalde, amosáronse optimistas nos avances que se están a dar no proceso de legalización do tinto do Salnés. David Castro apuntou que non se tardará moito en ter novidades neste asunto.